E seguimos falando de xornadas, posto que esta mesma tarde, en rolda de prensa, presentábanse outras. Agora, a micoloxía como punto de referencia. As setas, para ser máis concretos, é a Asociación Coto Manguelo que facía a presentación. De micoloxía, para darlle formación á xente que se queira dedicar a este mundillo, para que teña referencia de como debe salir ao monte, que cogumelos pode recolectar e como os debe recolectar. É de luns a venres, de luns 2 a venres 6, e de 8 da tarde, é dicir, de 20 a 22:30, a 10:30 da noite. Este ano, como novedade, vamos a cobrar a inscripción, 5 euros, xa que por culpa da crisis ou de non sei de que, non temos financiación prácticamente ninguna, de ningún organismo público, entonces vamos a cobrar unha cantidad simbólica, 5 euros. E tamén novedade, facemos 2 cursillos diferentes de distinto nivel. O primeiro de iniciación, que vamos a falar así das cousas máis fundamentales da micoloxía, de recolección das especies máis fáciles de distinguir, etc. E despois de un de segundo nivel, de un nivel máis alto, que vai a dar Fernando de la Peña, como todos os anos, que xa é para xente que está un pouco metida no mundillo da micoloxía, para avanzar un pouco máis nos coñecementos. Para calquera dos 2 cursillos hai que inscribirse antes do venres, día 31, no teléfono 616 53 40 77. E despois tamén dentro do cursillo, os xoves, temos un día dedicado á cociña. É dicir, está ben conocer os cogumelos, está ben ir ao Monte Perós, pero tamén nos hai que saber preparar. E entón vai vir aquí unha compañeira nosa que é a gerente da Casa da Botica e vai nos enseñar, vamos a cociñar entre todos, vamos a elaborar os platos entre todos e despois ao final vamos a degustalos. Como todos os anos temos unha saída ao monte e saímos o sábado día 7. A saída ao monte será aquí do local social, aquí de diante do local social, ás 9 da mañán, e vamos a facer unha ruta de senderismo micolóxico. Vai nos levar aquí polos montes todos da redonda e, bueno, como todos os anos, xantaremos no monte, hai que levar xantar todas aquelas persoas que nos queiran acompañar, e unha vez rematada a xornada que viremos a noitiña para a casa, pois empezaremos a facer o que é a exposición. E unha vez rematada parte da exposición, porque non acabaremos ese día, senón tamén o día seguinte, a experiencia nos di que todos os anos conseguimos unha cantidad de setas bastante curiosas, entonces, bueno, ainda que lle damos hasta longo, teremos que facelas ao día seguinte. Pero vamos a partir das 8:30 da tarde vamos a ter unha charla coloquio con 2 persoaxes tremendamente conocidos do mundillo micolóxico, como son Fernando de la Peña, que é o micólogo que nos dá a noso cursillo, que xa leva 7 anos connosco, e máis F. Magán, que é doutor en Enxeñería Forestal e director xerente de IFAS da Terra. Vai a versar sobre a micorrización de especies comestibles. É unha charla tremenda, unha charla coloquio tremendamente interesante, a cal nos gustaría invitarvos a todos que veñades, porque, como digo, é moi interesante, dado a que se lle pode sacar, ou podemoslle sacar, un rendemento productivo a este monte que temos por aquí pola redonda. Bueno, máis novedades que vos las vai explicar a mí o meu compañeiro, que é o domingo 8 e pasa a seguinte fase. Pois o domingo 8 temos formación, temos as xornadas prácticas que era o saída ao monte, e o domingo 8 vai ser como unha xornada máis festiva, é dicir, onde a xente poida disfrutar un pouco máis da exposición que se vai a montar. Temos unha sesión vermú a cargo duns cuantos grupos que despois nombrarei, e temos tamén un taller de xogos tradicionales que nos vai a unha empresa daqui cercana que se dedica a recopilar xogos antigos e enseñarlle aos demais, pois vamos a estar todo o día enredados con eles. E depois temos un xantar que empezará aí sobre a 1 da tarde, un xantar micolóxico. No menú vai a ser empanada de cogumelos, xabarín con guarnición de cogumelos, e postre, café, viño e festa argalla, non? E despois, para rematar, xa, pois vai ser a primeira foliada tapa de micelio, así tal como sona,
cada un que pensa o que queira, na que os grupos que participan con nós van a ser grupos importantes da zona de música tradicional, Albariza, Xuntanza dos Regatos, Regatos de Matamolleres e a Requinta da Laxeira. Todo isto hasta a noitiña. Nós non vamos a ter prisa por marchar, cando a xente decida marchar, pois pechamos o quiosco.